Aproximadamente o 50% dos pacientes que dende o 10 de xaneiro acoden aos centros de atención primaria fano por consultas relacionadas coa gripe. No caso das urxencias hospitalarias, a cifra aumenta ata o 70%, o que sitúa a Galicia fronte ao primeiro pico de gripe do ano. Más ou menos desde o 10 de enero notouse un aumento de incidencia importante. Normalmente suelen durar sobre un mes, máis ou menos. O sea, episodios hainos de forma continua, pero realmente os picos suelen ser de aproximadamente un mes, máis ou menos. Aínda que previr o contagio da gripe non é doado, os expertos insisten na eficacia das campañas de vacinación, especialmente para a poboación de risco. Podese vacunar a población xeral, pero normalmente se aconsella maiores de 60 anos e logo población de riesgo, é dicir, cardiópatas, xente con patología broncopulmonar crónica ou ben xente que teña algún problema de tipo oncológico e logo personal sanitario e personal de educación, ou sea, personal que teña contacto coa población, digamos. Na maioría dos casos, o tratamento da gripe é sintomático, polo que basta con gardar reposo ata que remita a febre ou malestar. Non así no caso de enfermos crónicos nos que a gripe pode complicarse e desencadear patoloxías máis graves. Pero a xente, sobre todo, que ten máis riesgo, por exemplo, broncópatas, diabéticos, cardiópatas, suelen ter máis incidencia. Entón, aí é tamén máis peligroso e aí sí é conveniente acudir sempre ao médico, vale? Porque a veces o proceso, a gripe é un proceso que se trata de forma sintomática, pero sí é verdad que moitas veces que acaba complicándose. Entonces aí, ese tipo de pacientes sí deben ser valorados por un facultativo. No caso de estar integrados en algún destes grupos de risco e non estar vacinados, están aínda a tempo de facelo, posto que a Xunta prolongou a campaña ata finais de xaneiro.